de ría en ría. Catuxa e Rita veñen dun país moi lonxano á praia de Ares. Que longa foi a viaxe? E como pesa este equipaxe? Dun galga saí un calamar que as quixo saudar. De súpeto piñe unha pececiña que dixo. Ola, eu son Rayola e somos os vosos novos veciños. Ola, eu son Félix. Eu son Catuxa. Eu son Rita. E somos as mellores amigas. Pasade a nosa casa. Eso, que fai moito frío. Pasaron un día na casa dos seus veciños. E cando saíron, viron todo destruído. Nin area, nin algas, nin pedras. Só había ruinas barcos destrozados. Decidiron explorar a causa destes estragos. Foron á costa. Alí viron moitas praias. Dixeron lle os delfins e as baleas que lles axudasen trouxendo area. Podedes axudarnos? Sí! Xunto a eles, os demais animais tamén axudaron. Os choquiños trouxeron algas e os polvos, coas súas oito patas, levaron pedras. Cando solucionaron, escribiron con algas e con cunchas unha mensaxe no mar. Coida teu ecosistema! Grazas por todo! Até o próximo ano!